Aforrar é complicado nun momento de prezos á alza e de incerteza. Os datos que publica hoxe o Banco de España recollen un aumento da riqueza nos fogares. Pero hai máis desigualdade e tamén aumenta a fenda que hai entre maiores e novos. Mariola. Si medra a riqueza dos fogares, pero faino de xeito desigual, concéntrase nos niveis máis altos e aumenta a fenda coas xeracións máis novas. Hai menos capacidade de aforro e máis endebedamento. A vivenda é un dos problemas, pero tamén aumentan os créditos ao consumo. Os salarios e a inflación están entre as causas, pero hai expertos que apuntan un cambio cultural. No hai outra solución á pobreza. Capitalismo, ahorro e trabajo duro, non hai outra cosa. É a fórmula que apuntan algúns expertos, unha cultura do aforro que foi mudando nos últimos anos. Los mayores estamos acostumbrados a siempre privarnos de algo y guardar, que eso es lo importante, claro. Los jóvenes no. A riqueza dos fogares segue a alza, pero concéntrase nos niveis máis altos e avanza a fenda coas novas xeracións. Para poder vivir fora e pagar os estudos, un piso, sobre todo, se non traballas ou non tes a axuda dos teus pais, que eu tiven por sorte, non podes. Os salarios e a alza de prezos están entre as causas. Para chegar a ter unha vivenda, aínda que só sea un aluguer, casi é o salario mínimo dunha persoa. Os sueldos de 1.000 euros ou máis ou menos, pouco pode aforrar. Porque todos sabemos que o diñeiro que se marcha, pero vamos, que dunha maneira, nada, sempre estamos a fin de mes, como digo eu. E tamén hai un aumento dos créditos ao consumo. Todo na sociedade está montado para fomentar o consumo. Un cambio cultural que marca o paso. Os plantexamentos da xente nova valoran máis o tempo libre do que ao mellor o valorábamos nós, que nós sempre valorábamos ao mellor máis o traballo, o conseguir, e eles valoran máis o tempo, que creo que están máis acertados que nós nese aspecto.